Sexto programa especial da radio Fábrica de Poetas, xa sabedes o noso tema. Un poema bonito, e todo comeza con sonrisa. Hoxe facemos un programa con carácter urxente, xa que inesperadamente a nosa biblioteca encheuse de arañeiras. Unhas arañeiras poéticas que atrapan a calquera. A música que abre o noso programa foi composta polo noso profe de música Sandra Tenreiro, que foi víctima tamén quedando atrapada nesta arañeira, non puidendo resistirse a poñer música a un dos poemas. Os poemas que se detecen nos andeis da biblioteca proceden dun poemario único, estreado neste curso escolar, mapa.gal, escrito pola nosa profe de lingua, Eva Teixeiro, culpable de todo este movimento creativo. Vamos ler algún poema. Eva, agora estás aquí atrapada con nós na Radio Fábrica de Poetas. Se te pedimos que nos recites un poema, cal elixirías ti? Pois eu seguramente elixiría o primeiro, de Terra, porque foi un pouco a orixe de todo o poemario despois. Pero, bueno, teria que mencionar a escribir, porque de memoria tampouco non sei. Medra a semente no leito de tenrura que é o teu ventre. É así de curto. Queredes outro? A ver, vamos ler outro. Vamos ler un de un becho, porque sempre vos gustan máis os dos bechos, me imagino, que os de cousas así abstractas. A min gustame bastante o grilo. E do grilo digo: son de ferreñas, fai festa, verbena serán contra a tardiña. Así son eu, mi nome teño invisible, así era ela, mi nome tiña invisible, ninguén puxo a ninguna de nós, somos brasileiros efemeras, sei non ben contra se escoito vir vindo, chegan outra vez. Cal foi a razón da organización e a estructura do teu poemario? Pois eu quería que fose moi visual, entón a cuestión é que se pasades as páxinas, está impreso son polas páxinas pares, non? Perdón, das impares, entón, se pasase desas páxinas así moi rapidamente, casi como cando temos, como cando estamos coas filminas dunha película ou dunha curta, o que se produce é unha sensación de imaxe, porque vamos pasando de un poema a dous con un debuxo, na seguinte páxina hai 3, na seguinte páxina hai 4, ata a última que hai 9. Entón, claro, a sensación que agora non, a ver se me xeito, así, non? Se facedes así, a impresión é que fai un debuxo, que ten unha composición visual. Nos interesaba que houvese tamén como un debuxo. Como me gusta moito debuxar, eu quería que houvese un debuxo tamén nos poemas, nas estructuras. A matria, as mulleres, a natureza, as compañías, a nai, teñen un peso importante na obra e tamén. Rosalía de Castro, podes contarnos que che leva a destacar a muller e as mulleres neste traballo? Bueno, a verdade é que é unha obra que está moi pensada en feminino, non? Entón, hai moitas palabras que xa teñen xénero feminino, hai moito protagonismo feminino, porque moitos apartados chamase compañeiras, non? Parece lógico que se un apartado se chame compañeiras, imaginemos que as protagonistas, neste caso, sexan mulleres. Efectivamente, tanto a protagonista de Invisible, eu imagino unha muller, non teria por que ser así, outra persoa mellor cando le atopa outra personaxe. Despois está ese pequeno poemiña a Rosalía, que tamén é unha protagonista fundamental para min como referencia na escrita. Logo hai outro texto que se chamaría Comadres, que é este,
donde tamén hai dúas mulleres que dialogan entre sí. Pero que me gustaría contaros, ainda que a mellor non me preguntades, que dous destes textos están escritos no centro. O que era esa música que musicou Sandra, está escrito na mesa de escribir, que está ali no fondo de toda a biblioteca, o ano pasado, porque iba a ser un microrato de terror. Bueno, para mí, a mí daba medo a historia que se conta aquí, e escribino prácticamente ali. E o outro, este que vos digo de Comadres, este escribino nunha aula de arriba, mentras un grupo de alumnado non estaba facendo un exame. Ten que ver cunha proposta que fixo Ana o ano pasado, que era escribir contos, de escribir debuxos de Castelao. A partir dun debuxo de Castelao escribín esa historia. E, bueno, sí, quizás son personaxes femeninas porque tamén o elemento central é unha madre, non? Tamén unha clave femenina, digamos. Eva, ti és a ilustradora tamén deste poemario. Non sabíamos que dibuxabas. É algo que faz desde nena, como escribir. Sí, sí. De feito, este dibuxo que está aquí na capa do libro, que é un detalle e un dibuxo máis grande, da que parece máis pequeno un tamaño, que está na lapela de atrás, ese fixeno cando estaba no instituto. Eu dibuxaba moito, mentre explicaba aos profes, que xa sei que é algo que despois non gruñamos o cociño cando somos nós, pero dibuxaba moito nas clases. Dibuxei cando estaba no instituto, si, dibuxei e escribí sempre, as dúas cousas a ver. Agora volvín tamén as dúas cousas, hai épocas que a mellor dibuxaba menos, agora volvo a dibuxar moito, xa non dibuxo igual, se xa fago outra cousa. Gracias, Eva, por facernos formar parte desta arañeza. Despedimos este programa especial con música de Poema Invisible, musicado por Sandra Tenreiros. Cheganse outra vez esas bestas grandes a moverse fa tremer o mundo enteiro. Todo se acanea, deixo de ser toda de mí mesma, si tan seus membros convulsamente desconxuntame esas pegadas brutais. Está Nico tentando ceibar o medo e será fuxir desta indefensión.